Dende estas semanas, traballadoras do Servizo de Limpeza do Hospital do Salnés, xunto coas do Barbanza EDC, iniciaron a xira de paros denunciando as súas condicións laborais en comparación co resto de centros de Galicia. Explican que no mes de maio presentaron un escrito reclamando unha reunión coa Xunta para tratar este tema, sen que polo de agora obtivesen resposta. Denunciar que a Xunta, co seu silencio, pois o que está é ocultando unha discriminación salarial e de dereitos nestes tres centros hospitalarios, non? É dicir, o resto dos centros hospitalarios que dependen dos Sergas, todos teñen a equiparación salarial ás condicións salariales e laborales que ten os Sergas, e non entendemos por que nestes tres casos pois os Sergas non atenden a nosa reivindicación. Din que están a vivir unha discriminación respecto do resto de centros hospitalarios e explican que aquí no Salnés réxense polo Convenio Provincial da Limpeza. Económicamente é moitísimo máis beneficioso a situación laboral e salarial que recolle os Sergas ao seu personal propio que os convenios provinciales, eso sí, está claro. Logo de varias concentracións, esta semana arrancaron coas folgas, os martes e mércores ata finais de decembro farán paros de 2 horas por quenda. Vamos a facer as convocatorias de folga 2 veces por semana, os martes e os mércores de cada semana. De principio son 2 horas, de 9 a 11, e na quenda de tarde de 3 a 5 da tarde, e vamos a continuar así hasta o mes de decembro. Se no mes de decembro, 2 meses de convocatorias, non temos resposta por parte dos Sergas, pois entonces aí iríamos a unha situación de máis contundencia convocando unha folga indefinida, non? Para estes paros decretáronse uns servizos mínimos do 67% que dende a CIGA consideran excesivos.